O próximo martes constituirase en Agolada a Mesa Local de Comercio. Neste acto estará presente o xefe territorial de Economía e Industria, Ignacio Rial. A mesa estará composta por representantes da administración local, tamén da Asociación de Mulleres Rurais e Familias da Agolada e unha representante do comercio do municipio. As 46 traballadoras da firma textil lalinense Toipes a finales do mes de decembro cobraron as indemnizacións do Fogasa. Estas recibiron 20 días por ano traballado ata o máximo de 12 mensualidades. Cérrase así un longo capítulo de loita. Técnicos do GDR22 estarán en Fitur no stand do Ministerio, formando parte do programa Interritmos, que ten como obxectivo poñer en valor os grupos musicais da zona. Desestimadas as alegacións de 8 veciños da parroquia de Noceda contra a instalación dunha liña de media tensión. Fenosa xa recibeu o permiso para seguir co proxecto. José Luis Sucasas, cuarto na lista do BNG nos últimos comicios, tomará posesión como edil en Lalín en sustitución de Susana Rodríguez. O acto terá lugar no pleno deste venres. O alcalde de Lalín formou parte este martes na Comisión Executiva do Eixo Atlántico, celebrado en Viana do Castelo por motivo da renovación da directiva. O alcalde da localidade lusa, José María Costa, será o novo presidente da entidade e que pasa a sustituir a Abel Caballero. O próximo 5 de febreiro en Rodeiro celebrarase unha proba de canicross que será puntuable para a Copa de España e tamén para a Liga Galega. Este martes no Centro de Maiores de Bandeira arrancou un taller para a confección de cabezudos, unha actividade que está a pensar xa no Entroido. Integrantes da compañía Viravolta serán os encargados de impartilo. O obxectivo principal é recuperar figuras que desapareceron fai anos nesta localidade.